A Semana Santa pros pontevedreses preséntase tranquila. Segundo unha axencia de viaxes que visitamos nesta xornada dentro do canal Rías Baixas, os destinos preferidos para pasar estes días son Portugal, lugares peninsulares ou as Illas Canarias. Entón a xente sí que é verdad que se está movendo, pero moito pola península, é dicir, moito por Portugal e España. É dicir, van ás illas, venderonse cousas ás illas pola calor, porque a xente ten ganas de sol despois de tanta choiva. Hacia o Algarve, Costa de Lisboa tamén hai unas cuantas reservas, e hacia Europa. Hacia Europa polos voos directos, porque a xente a comodidade de ser tan poucos días, poder aproveitar o máis posible, non? Entón aproveitas cos voos directos. Entón hacia Londres e París nos, digamos que son os destinos máis vendidos. Dubrovnik tamén vendimos porque ten o voo directo dende Santiago, Sicilia un par de plazas, pero, decir, algunhas cousas así moi soltas. O feito de que este ano a Semana Santa cadre tan cedo, na última semana de marzo, fai que os petos da cidadanía aínda non estean recuperados tras o Nadal e o Entroido, co cal son menos os que se animan a viaxar, porque a crise, pese a que digan o contrario, aínda late no ambiente. Apetece, non? O caso é ter o bolsillo disposto para poder facer este gasto que é un gasto lúdico, un gasto de disfrute, non? De vacacións. E entón a xente pois aproveitase, che digo, a facer estancias curtas, facer un turismo rural un par de noites ou 3, saírche pois a un hoteliño cerca aquí ao Porto ou Lisboa como moito, e hacia o sur de España tamén vendemos hacia Andalucía, Houve o grupo familiar de Andalucía que sei que marchou para lá con avión, máis hotel e todo, e hacia o que a Costa Dourada, tamén hacia por Aventura, para disfrutar cos nenos tamén, xente que vai colle o avión a Barcelona, leva un coche de alquiler e despois colle un apartamento, tamén houbo, pero bueno, cousas sobre todo moi preto de aquí e estancias curtas. A Semana Santa non é unha época de grandes descontos. Pese a isto, Portugal sí que conta con ofertas atractivas para estes días. Costa de Lisboa sí que é verdad que é moi barato, porque o Algarve o tes por 279 euros, é dicir, os 4 días con un todo incluído, indo en autobús dende Pontevedra ou dende calquera outra cidade galega. É dicir, que eso sería a oferta, digamos, máis chamativa, non? Porque penso que é un precio moi axeitado e non demasiado caro. Se che digo, vai a Dubrovnik, que son 700 e pico euros ou 600 e pico, dependendo da disponibilidade do hotel, me dis, bueno, é un pouco caro, porque somos 4, multiplicas por 4, son 2.000 e pico, xa te vas case aos 3.000 euros. Entón, como oferta así un pouco chamativa, diría esa, non? A do Algarve dende Pontevedra en autobús. Os días fortes da Semana Santa están por chegar. Prevese que o tempo non acompañe moito a partir do xoves, pero pese a isto, dende a axencia de viaxes saben que aínda lles quedará traballo nos vindeiros días, porque en Pontevedra, ou igual que no resto de España, somos de deixar todo para a última hora.